A coca de Redondela. As nenas, os nenos de primeiro e de segundo imos contarles unha lenda. Trátase de la denta de la coca de Redondela. ¿Queredes saber que é unha coca? Pois prestar atención. Os mariñeiros regresaban á praia de Redondela despois de xornada de pesca. As mulleres cosían as redes mentres esperaban a súa chegada. A tarde é un momento para divertirse compartindo bailes, xogos, risas e cancións. Pero un día un enorme monstro emerxeu do mar fronte á illa de San Simón. Tiña corpo de dragón, cola de serpe e as de morcego e unha cabeza cuns terribles ollos vermellos. Aínda daba máis medo a súa boca con longos dentes e as patas con fortes garras. O monstro levou a dúas mulleres de Redondela E os habitantes da vila chamábanlle o monstro Coca. A partir deste día as mozas tiñan medo de saír da casa, porque cada vez que aparecía a Coca raptaba a dúas. Ata que un día os homes da vila fixéronlle fronte coas súas espadas e acabaron con ela. Desde entón, todos os anos en Redondela celebran a festa da coca, representando esta lenda.